a todos, chamome Sofía Rodríguez Gómez e hoxe imos falar dos edulcorantes presentes nos produtos 0% azúcares engadidos. Os edulcorantes non son máis que sustancias que simulan a dozura do azucre, pero con menos calorías. Estas preséntanse como un nicho de mercado, adelgazar comendo doce, unha iniciativa apoiada pola US Food and Drug Administration e a Unión Europea para persoas con diabetes ou obesidade. Mais estudos recentes, como o de Cleveland Clinic, afirman que un consumo reiterado destas sustancias ten un efecto moi negativo na nosa saúde. Recopilando toda esta información, estou realizando un estudo comparando dúas versións do mesmo produto, unha sen ningún tipo de rebaixa de azúcares e outra con 0% azúcares engadidos. Deste xeito poderemos comprobar se algúns dos alimentos que consumimos máis frecuentemente con este tipo de anuncios son mellores ou peores que azúcar. O máis importante é levar unha boa alimentación, pois somos o que comemos, e non deixarse levar polas doces tentacións.